Cando buscas contido no YouTube, falo en castelán ou en galego? Pois ben, a resposta a esa pregunta debería che dar a resposta a por que fago isto en galego. Moita xente me dixo a toda agora que facendo todo isto en galego iba a perder moita audiencia. Son consciente diso. Que non iba a chegar a toda a xente que debería, pois, cando faga bon contido, porque polo de agora o bon contido, vamos, non está. Toda esa xente que me di, oh, tens que facer un vídeo sobre a túa viaxe en moto dende Brunsum ata Coruña, ida e volta, pero cando fagas, faino en castelán. Porque eses clacks que escoitades son Lina, que non para de tirar. Non paras de tirar. Xa está ben, carambas. Ben, pois, dicirvos que non vou facer en castelán. Por que? Coño, porque hai motobloggers moito millores que a min que xa fan bon contido en castelán. Véxase o señor Majes en moto, véxase o compatriota galego Jacozuco. Por que facer máis contido en español se xa están prácticamente cubertos todos os espectros, non? Por que facer máis en castelán? Por que non facelo en galego? Por que non darlle ese toque de distinción ás cousas que lle podemos dar facilmente falando na nosa lingua? Como ben me dixo un amigo de Ceuta, o ratio de público que teño por falar en galego é menor, é moito menor, pero á vez dálle un toque de distinción ao que eu fago, porque naide o fai en galego, ou polo menos casi naide o fai en galego. Se comparamos os números máximos, voume cabrear contigo moito. Lina! Se comparamos os números máximos de xente, ou sea, os números totais de xente que fai videoblogging en castelán e de xente que fai videoblogging en galego, é que perdemos por moita goleada. Entón, por que non darlle ese toque de distinción que teñen as cousas feitas nunha lingua minoritaria e, como ben dicían aquelas dúas, nunha lingua que está condeada a morrer? Isto facémolo porque nos somos quen de asumir a morte do galego, non? Que pasará en algún momento máis longe ou máis... pero que non podemos asumir é un asesinato. Entón, se morre, cando morra o galego, polo menos que morra falando nos normalmente como Dios manda, sabes? Non esa mestura extraña. Entón, por que non facelo nesa lingua podendo facelo? Por que non falala? Xa que ninguén me vai entender, por que non ter ese código secreto que tanto anhelábamos cando éramos rapaces? Esa lingua propia na que só nós nos entendemos. Enfoca. A ti, amigo, xa sabes quen és, que me dixeche no seu día, tens que facer ese vídeo, pero telo que facer en castelán para chegar a máis xente. Vouche dicir unha frase que leva moitos días, incluso meses, rondándome a cabeza. E facede a vosa, se queredes, usadea. Poñide incluso o hashtag. Quen quere entender, entende. Non me deixa de sorprender que xente galega que estudou galego, faleo ou non o fale, poña no periódico, por favor, los comentarios en castellano, que hai xente que non entendemos el gallego. Que carallo non entendemos el gallego? Se o galego escrito pode ter unha diferencia de 4 as e 3 os, diferentes co español. Ande, non me jodas. Por iso vos digo e vos apostillo, quen queira entender, entende. Quen vos quere entender, incluso noutro idioma, entende. Porque os xestos son o 90% da comunicación. Fin, non vos aburro máis. Apertas.